Para. Si queres saber o que hai aquí, vas ter que comerte todo o vídeo. Buenos días, familia. Temos algo moi importante que decirvos, e é que, como a todas as Semanas Santas, ímonos de vacacións de jueves a domingo, incluído. Este ano dixemos, vamos facer algo especial e vamos regalar algo aos nosos clientes. E que mellor para regalar algo outro emprendedor daqui de Ourense, un emprendedor con 91 anos, que a 7:30 ainda está traballando e ainda hoxe estuvo aquí na carnicería. Entonces, temosvos un regalo. Con que vai este regalo? Con algo que está gustando moito. Fixemos un paquetiño de maduración de pueblo. Trae a súa guía e unha carne moi especial. Croca sobre medio kilo de croca de vaca. Picaña sobre 400 gramos de picaña de vaca. Picaña de guayu, 300 gramos. Lomo de Black Angus, 400 gramos, 4 filetiños, máis ou menos. E tamén temos lomo de guayu, outros 400 gramos. E como é un día para facer coa familia, só fai falta a terraciña e a plancha. O pack vale 120 euros e de regalo vai a plancha con valor 60 euros. Gracias a De Pueblo e gracias a Vermello. E nada máis, solo dicirvos que estará disponible de miércoles a miércoles. O último miércoles que tendremos é o de Semana Santa e serán unidades limitadas. Eso sí, como somos moi capullos, non vamos poñer cuántas unidades hai. O último que pille, cerramos stock e hasta luego, Mari Carmen. Un saludiño, familia.